Ana Pontón, voceira do BNG, que tal? Moi bons días. Moi bons días, Bueno, que tal? falábamos destes datos do paro da EPA, pues son significativos, pero, como sempre, hai que buscarlle, digamos, a explicación. Saímos dunha crise pandémica importante, unha crise económica que aínda siga aí. A que se debe, pois, para o BNG, pois, este incremento do emprego? Ben, eu, se me permites, en primeiro lugar, hoxe quería felicitar as Tanxugueiras por a súa actuación. Íbamos a falar deso ao final. Pois, xa me adiantei eu, aquí, facéndoche, reventándoche a entrevista. Non hai problema. Nada, eu quería felicitar as Tanxugueiras porque fixeron unha actuación espléndida, teñen un tema magnífico e que, ademais, ten detrás de sí uns valores que son moi importantes para poder construir o futuro, e eu, desde logo, agardo que nos podan representar en Eurovisión demostrando e amosándolle a lingua galega e a cultura galega ao mundo. Creo que é un orgullo e eu hoxe non quería empezar pois sin referirme a un asunto que nos tivo... Estamos moi ilusionadas, ademais, e o sábado seremos todos eurovisivos. Pois sí, vamos a... creo que vai ser a pregala que sigamos máis en Galiza, desde logo, non? E entrando xa pois na pregunta que para nada quería eludila, é evidente que hai unha situación que non viviramos nunca, non? Vimos dunhas cifras de desemprego, non, de inactividade moi grande, e é certo que aprendemos a convivir co virus e iso tamén fai que a actividade económica se vaya recuperando. Calquer dato que mellore o emprego é sempre unha boa noticia, pero non podemos perder de vista que temos dous grandes problemas en Galiza, non? O primeiro, máis de 200.000 mozos e mozas que marcharon, que tiñan que estar vivindo no país e que son importantes para o futuro, e tamén unha precariedade que é unha das grandes sombras que ten o noso mercado laboral e que sobre todo está condenando a mulleres e a xeracións de xente nova, e evidentemente non se pode construir o futuro sobre a precariedade e temos que dar un gran debate sobre como crear emprego de calidade en Galiza, e aí é evidente que hai que apostar pola industria, pola ciencia, pola innovación, por un desenvolvemento que sexa sustentable e que teña ese equilibrio no ecolóxico, pero tamén en mellores condicións de vida. Pero, Ana, entonces, o primeiro paso para eliminar esa precariedade non é esta reforma que vostedes critican e que non apoian polo momento, esa reforma laboral de Yolanda Díaz, non é un primeiro paso, alo menos? Bueno, nós temos agora mesmo sobre a mesa unha proposta de decreto que aprobou o Goberno do Partido Socialista e de Unidas Podemos, que é decepcionante. E é decepcionante porque o BNG estivo donde estivemos sempre e en que había que derrogar a reforma laboral do Partido Popular, que foi a que en unha gran parte xenerou toda esta precariedade que está arrasando as xeracións, sobre todo de xente máis nova e as mulleres. E o que vemos con esta proposta de decreto é que despedir sigue sendo igual de barato, que empresas con beneficios multimillonarios poden seguir acolléndose a esos despedimentos, que non hai unha recuperación, por exemplo, da autorización dos ERES por parte da autoridade laboral. Eu estes días lembro, non, que estábamos pois falando cos representantes dos traballadores e traballadoras de Vestas que xa teñen a súa carta de despido, e eles decían que pena que non se derrogara contra a reforma laboral do PP, porque cunha autorización por parte da administración este ERE non podería ir adiante. Ou vemos, non, pois como tampouco se recuperan os salarios de tramitación, nin moitos dos dereitos que se perderon con esa reforma abrasiva que fixo o Partido Popular. E nós o que lle estamos pedindo ao goberno de PSOE e de Podemos é que cumpra o seu compromiso coa cidadanía, que non foi outro que a derrogación íntegra da reforma laboral do PP, e que podamos tramitar ese decreto como lei. Para que? Pois para que recuperemos esos 45 días de indemnización cando te despiden, para que se permita, pois, que non se permita que empresas con beneficios multimillonarios podan despedir os seus traballadores, para que realmente se recuperen, por exemplo, esas autorizacións que hai que facer por parte da administración laboral cando hai un ERE, ou tamén que se recuperen os salarios de tramitación, ou que en Galiza, na negociación colectiva, se podan mellorar os convenios estatais. Por tanto, nós estamos na defensa dos dereitos dos traballadores e das traballadoras, e creo que o goberno de Podemos e de PSOE teñen que rectificar e, sobre todo, cumplir o seu compromiso coa cidadanía. A esta hora, máis ou menos, ao mesmo tempo que estamos agora a conversar aquí na Televisión de Galicia, Novos Días, pois, o
o seu diputado, Néstor Rego, e tamén os diputados de Bildu, Esquerra, da CUP, están aí temos en directo ese momento a Néstor Rego, en directo, que está empezando a falar dese manifesto, desa proposta en contra desa reforma laboral por parte de todos os partidos nacionalistas. Por tanto, non van a ter o respaldo o Goberno e Unidas Podemos, o Partido Socialista desta reforma. Por tanto, van a ter que estar apoiados por Ciudadanos e por outros partidos. Non lles preocupa? A nós o que nos preocupa é que non se cumpran os compromisos coa cidadanía e que se lle faga un lavado de cara a unha reforma laboral que fixe o Partido Popular, que foi un roubo de dereitos para os traballadores e para as traballadoras, e que supuxo instalar a precariedade laboral ou esa nova modalidade de traballadores como son os traballadores pobres. Nós o que creemos é que hai unha oportunidade que non se pode perder, e é o que lle estamos reclamando con este manifesto ao PSOE e a Podemos, que na tramitación que se faga dese decreto lei, que se tramite con enmendas e, por o tanto, que se podan incorporar todos os compromisos que se adquiriron coa cidadanía, precisamente para, nun momento como actual, demostrar que é posible deixar atrás as reformas do PP, que hai outra forma de gobernar e, desde logo, cumplir a palabra dada coa cidadanía. Hai tempo para facelo e eu agardo que esta sexa a vía na que traballen o Partido Socialista e Podemos. Cambiamos de asunto, cuestión sanitaria. Centrada sobre todo aquí en Galicia. Bueno, por parte da Xunta anuncianse contratación de especialistas en atención primaria, tamén de enfermeiras, máis de 1000 prazas, e a vostedes non lles abonda. Onte, tivo un cara a cara na sesión de control o Goberno, vostede con Alberto Núñez Feijóo, fala de que hai que reforzar esa atención primaria, a sanidade en su conxunto. Como se reforzan, como se garanten estos servizos públicos? Nos estamos nun momento no que compartimos unha preocupación que ten a cidadanía, e é que o sistema sanitario público, que é un sistema que ten uns profesionais excelentes que o están dando todos nesta pandemia, son os que nos están alertando de que están ao límite e que isto non dá para máis. Estos días leíamos unhas declaracións de unha médica que decía: a atención primaria está desbordada e estánse nos escapando outras doenzas. Isto que quere decir, traducido á vida real? Que eu estou enferma e o mellor, como teño unhas listas de espera tan longas, cando chego ao meu médico ou médica de cabeceira, esa enfermidade se me cronificou, está máis grave, ou se escapan diagnósticos de xente que non está sendo tratada. Por lo tanto, estamos ante un problema de saúde pública de primeira orde. E a situación que vive a atención primaria non é algo derivado da pandemia, porque se vamos ás hemerotecas vemos que en 2012, 2013, 2014 xa estaban alertando de que primaria tiña un problema moi grave. E cal é a razón de fondo? Pois que o Partido Popular, o señor Feijóo, ten unha folla de ruta ideolóxica moi clara, que recortar na pública para beneficiar a sanidade privada. E iso está provocando a situación de colapso que temos neste momento e que fai que o señor Feijóo sexa un perigo para a saúde dos galegos e das galegas. E nos que decimos, claro, o que non vale é contratar a persoas por un día, 2 días, porque temos centos de persoas no noso país que en un ano ao mellor firman 100 contratos. Temos exemplos de como nos últimos 2 meses, en pleno pico da pandemia, por exemplo, enfermeiras no Hospital de Ourense, que en 2 meses lles facían asinar máis de 30 contratos. Que isto é unha auténtica barbaridade, e o que está pasando agora mesmo é que a falta de recursos, a precariedade e o abandono que sufriu primaria está levando isto a unha situación de colapso. E nós o que decimos é: necesitas, en primeiro lugar, un plan de reforzo da atención primaria. Hai que recuperar as xerencias de primaria que suspendeu o Partido Popular, e hai que acabar coa precariedade laboral que ten o noso sistema sanitario público, porque se as persoas que nos teñen que coidar están exhaustas e non poden máis, evidentemente chegaron ao límite, e hai que poñer en marcha non parches nin anuncios propagandísticos que quedan en nada, sino en tomarse en serio o que está pasando na sanidade pública, que, insisto, é responsabilidade do señor Feijóo, porque ten unha folla de ruta ideolóxica moi clara, que recortar e privatizar na sanidade pública para beneficiar
beneficiar a sanidade privada. Entonces, estes pasos que está dando a Xunta non abondan. É que os propios profesionais están dicindo que son parches, que non os escoitan, que hai que ir a unha reestructuración a fondo do sistema e que se necesita dotar de máis recursos. Fíxate, Galiza está a cola en inversión en atención primaria. Dedicamos o 12% do orzamento, cando o que recomendan os expertos é justamente o doble. Por lo tanto, hai un problema de recursos, non? Como mínimo necesitaríamos 266 millóns de euros máis, e necesitase tamén reorganizar e xestionar ben ese servizo e, por exemplo, non só dotar máis médicos e médicas, sino novos profesionais noutras áreas. Podemos falar de psicoloxía, podemos falar de fisioterapia. Hai moitos ámbitos onde se necesita reforzar de personal, pero é que hai que poñer fin a esa folla de ruta ideolóxica do señor Feijóo, que quere acabar coa sanidade pública para beneficiar a sanidade privada. Falábamos ao principio dos mozos e a súa relación co mercado laboral, pero tamén os mozos teñen unha relación moi directa coa vivenda. Aquí temos a Lei de Vivenda, o Consello Xeral do Poder Judicial pois tira abaixo esa Lei de Vivenda que estaba plantexada polo Goberno. Que opinión ten o BNG neste asunto? Bueno, aquí o que falla é que as competencias en materia de vivenda están transferidas á comunidade autónoma, tenas a Xunta de Galiza, e nestos últimos anos o que vemos é que nese ámbito o señor Feijóo beneficiou os intereses do sector da construcción, pero olvidouse da política social de vivenda. Fíxate, no ano 2018, se non lembro mal, entregáronse 4 vivendas de promoción pública en Galiza. E efectivamente, a mocidade ten un problema coa vivenda, pero eu tamén quero poñer o foco en que sin emprego é imposible que a mocidade teña futuro no noso país. E o que estamos vendo é que desde que goberna Feijóo no noso país, pois se está levando adiante unha demolición dunha parte do noso sector industrial. O último exemplo, acabamos de velo co que pasou en Alcoa, non? A inacción da Xunta e do Goberno Central leva que a unha das principais industrias que temos na provincia de Lugo se paren as cubas, xerando un futuro incerto, e que como pano de fondo temos unha crise enerxética nunha Galiza que é rica en electricidade e nun modelo no que vemos, non? Que unhas eléctricas se están forrando a costa dos nosos recursos, pero que nos deixan no país empresas que se pechan polos custes enerxéticos ou pobreza enerxética. Estos días non vemos as xeadas que hai en Galiza, moita xente non pode prender a calefacción. E o que nos temos que preguntar é que fixo Alberto Núñez Feijóo nesta materia. E o que fixo o señor Feijóo foi poñer en marcha un boom eólico depredador para beneficiar a ese lobby eléctrico, abrazarse o lobby eléctrico. Antes falando co delegado de estiveno escoitando. E por outro lado, vetar a proposta que fai o BNG, que é unha proposta de sentido común, e que teñamos unha tarifa eléctrica galega. Que quere decir isto? Que nos beneficiemos da riqueza eléctrica, como pasa en todos os países do noso entorno. Eu creo que aquí hai un debate de fondo importantísimo para o noso país, e que hai que poñer sobre a mesa, é que Galiza ten dereito a beneficiarse da súa riqueza enerxética, e non pode ser que sigan sendo o lobby eléctrico quen exprima os beneficios deste país, mentres aquí o que nos deixan son paro, industrias que pechan e pobreza enerxética entre os galegos e as galegas. Pero que faría o BNG co tema, por exemplo, eólico? Que faríamos? Bueno, pois non xa dixemos que se podía facer, e o que se pode facer é cambiar o modelo. E como? En primeiro lugar, que ten que ser respetuoso co medio ambiente, ten que ser respetuoso ca xente que vive no medio rural e ten que estar vinculado cun desenvolvemento económico no país. Isto pode facerse por dúas vías. Unha que defendemos dunha tarifa eléctrica propia que nos permita que esa riqueza, non, pois sexa máis baixa. Tú imagínate unha empresa a que lle baixes a electricidade un 10%, eso significa un incentivo económico maior que calquera dos que está poñendo neste momento en marcha o norte de Portugal e que está servindo para que moitas empresas se instalen aí. E en segundo lugar, hai que vincular esos desenvolvementos eólicos con creación de industria e emprego no país. Porque o que non pode ser é que vexamos concellos, imagínate, Concello de Muras, que é o concello que máis eólicos ten de todo Galiza, máis de 300, e iso en retorno económico non significa nin 2 postos de traballo para ese concello. E non se freou o abandono do rural, o contrario, o que estamos vendo é que se incrementa o abandono do rural. Por lo tanto, nos decimos eólica sí, como non? É a enerxía do futuro, estamos en medio dunha transición enerxética, pero que non se pode pervertir
o verde para convertilo nun negocio para que os de sempre sigan sigan gañando mentres perde a maioría. Unha última cuestión, polo menos penúltima cuestión. Esta semana tamén escoitamos a Néstor Rego nesa comparecencia do ministro de Asuntos Exteriores a conto da situación en Ucraína. Sorprendía o non apoio ao goberno español por parte do representante do BNG. Decía que o imperialismo outra vez americano. Sorprendía porque, claro, falando de Rusia... Bueno, creo que non debería de sorprender que o BNG diga non á guerra. Dixémolo coa guerra de Irak e imos dicilo tamén coa guerra de Ucraína. No apoio, digamos, a este momento. No, que eu creo que neste momento o que hai que mobilizar non son tropas, é a diplomacia. E o que necesitamos é non estar ao servizo dos intereses dos Estados Unidos, senón falar dun mundo no que realmente as relacións internacionais reina a paz e non os intereses das grandes potencias económicas, que creo que non estamos inventando nada cando decimos como funciona o mundo, é bastante obvio e desde logo nos vamos a estar sempre en defensa da paz e non a guerra. Bueno, rematamos co que empezamos, desexando a tanchugueiras, esas tres rapazas, éxitos, non? Porque aparte que a filosofía que elas escriben aquí é verdad, é dicir, é dar unha visión ao mundo de que as linguas que temos aquí en España e tamén outras linguas fora de España que se incorporen como algo normal, non? A vida europea, a vida mundial, non? Bueno, creo que primeiro a propia vida do Estado español, non? Que parece que a veces non lle gusta a diversidade lingüística. Eu creo que as tanxugueiras están facendo moitísimo pola normalización da nosa lingua, por levar orgullo de ser galegos e galegas e tamén o orgullo de ser mulleres, porque hoxe creo que onte moitas nos emocionábamos cando decían, non? Polas que foron, polas que son e polas que serán. Eu precisamente pensaba en miña avoa, en toda esa xeración de mulleres que loitou tanto neste país en desigualdade, e pensaba na miña filla, non? Que quero que viva nunha Galiza de mulleres libres e iguais. Pois nada, Eurovisivos a partir do sábado e dai... Bueno, e que demostra a potencia de Galiza e que non temos fronteiras cando vamos co orgullo de ser galegos e galegas. Ana Pontón, grazas como sempre, un placer. Un placer. Un bo día.